Desde o CEIP Quintela dámosvos a benvida a unha nova edición do Carambe Xornal. Este ano imos comezar presentándovos algunhas das interesantes actividades que levamos a cabo relacionadas co proxecto do cole que leva por título Teatro Quintela. Comenzaremos cun estupendo traballo levado a cabo polo alumnado de segundo. Veredes, escolleron nun dos itinerarios lectores un libro de Kalandraka titulado Conto de ratiños, cuxo autor foi Arnold Lobel, e adaptaron ao teatro catro dos seus contos. Levaron a cabo a dirección, o guión e a selección de personaxes e, por suposto, a escenografía, logrando uns decorados estupendos. E para que todo o alumnado do colexio puidera asistir á súa obra na biblioteca, fixeron entradas con forma de ratiño, uns carteis e un programa para entregar polas aulas. Non pararon no mes de xaneiro e febreiro, pero o resultado pagou a pena. Unha tormenta. Trato moi alto dixo: Hola, amigos de chuvia. E trato moi baixo dixo: Hola, pozas. Correron ata casa a abrigarse. Salón! Salón lle caen os pantalóns. Non é verdade. Que ben, xa non lle caen os pantalóns. Hurra, xa non lle caen no cume dun monte. Vento, baixa e saca o meu barco desta casa, desta árbore, deste monte. Aquí estou. Este soprou e soprou. O rato e o barco foron. Ao día seguinte a ratiña volveu e botou outra moneda no pozo. Ai! Despois deste estupendo inicio, imos continuar presentándovos un obradoiro de marionetas destinado ao alumnado de quinto e sexto de primaria. Tivemos a sorte de recibir na nosa biblioteca a Tom Arenas, escenógrafo e monicrequeiro que nos amosou todo o proceso para deseñar e crear os nosos propios monicreques de cartón. Ademais, tamén puidimos darlle voz ás nosas creacións e representar pequenas escenas teatrais. Adiante vídeo! Pois saca la pelota. ¿Nos puedes pasar la pelota, por favor? Na seguinte reportaxe veredes un traballo moi completo sobre Paula Carballeira que fixo o alumnado de cuarto de primaria. Comenzaron investigando sobre a súa vida para celebrar o Día da Muller. Recitaron aos seus amigos lectores un poema na celebración do Día da Poesía e, por último, recibiron a Paula no cole para facer un obradoiro de teatro radiofónico. Esta escritora, actriz e contacontos ben merecía que nos lembráramos dela neste proxecto sobre o teatro. Agardamos que vos guste a reportaxe. Bos días, na clase de cuarto estivemos investigando sobre Paula Carballeira polo Día da Muller Traballadora. E tamén recitamos un poema dela aos nosos padrinos lectores e fixemos unha biografía sobre ela. Hoxe viu visitarnos ao colexio para facer un obradoiro. Pasámolo xenial. Que como vos ides ler texto, non se... Aquí rodeado de monstruos. Monstruos? Se me cai un moco. Ai, silencio, por favor. Cinco e acción. A xente chámanos feos. Cruéis! Carnívoros. O mes de febreiro é o mes da nosa querida Rosalía de Castro. Foi alumnado de sexto de infantil e os de terceiro de primaria os que se xuntaron para lembrarnos as súas palabras. Tiveron unha fabulosa idea: unir poesía, teatro e música e, por suposto, éxito seguro. Primeiro veredes o alumnado de sexto de infantil, que recitou e representou con monicreques algúns poemas de Rosalía. A continuación, as nenas e nenos de terceiro de primaria, acompañados pola clase de sexto de infantil, cantaron con son de pandeiretas un poema musicado da escritora titulado Has de cantar, e claro que cantaron, cantaron moi ben, por certo. Desexamos que vos guste tanto coma a nós. Vente, rapaza. Vente, veniña. Vente a lavar no pilón da fontiña. Has de cantar. Meniña gaiteira. Has de cantar, que morro de pena. Adiós, río. Adiós, montes. Adiós, regatos pequenos. Adiós, vista dos meus ollos. Non sei canto nos veremos. Canta, pasariño alegre. Canta! Canta co millo medre. Canta! Canta porque non te escoite. Canta! Canta que fuxiu a noite. Canta! Na seguinte reportaxe ides ver como lles gusta ás nenas e nenos de infantil ver facer deseños coa impresora 3D. Animáronse a usala e co programa Doodle 3D deseñaron as mascotas das súas aulas e listos para imprimir, quedáronlle uns pandas e unhas bolboretas chulísimas. Para rematar, imos ver como celebraron o 21 de marzo, o Día da Poesía, as nenas e nenos de primeiro e quinto de primaria que son amigos lectores. Recitáronse uns a outros uns fermosos poemas dramatizados. Intercambiáronse as flores elaboradas con moita ilusión. Viva a poesía e adiante vídeo! E así remata o noso Carambe Xornal. Agardamos vervos en vindeiras edicións.